Damos comezo ao este pleno extraordinario e que ten como único punto da orde do día a aprobación do POS Plan de Obras e Servizos POS Plus 2020, subvencións que solicitamos a Deputación da Coruña. Bueno, facer unha moi breve presentación do que se presenta e do que, bueno, os distintos grupos concelleiros xa teñen coñecemento. Vamos a solicitar en total unha subvención de 697.749 euros que está dividida en dos grandes tipos de actuacións ou de execucións orzamentarias. Por un lado, un investimento, unha serie de proxectos de investimento, como veremos despois en obras ao longo de todo o concello, que ascenden a 597.934 euros, son un total de 10 proxectos, e logo tamén plantexamos solicitar a axuda para cubrir o gasto corrente por algo menos de 100.000 euros, 99.814 euros. A razón pola cal, justamente, comenzando por o gasto corrente, solicitamos tamén subvención para cubrir unha parte deste gasto corrente do Concello ao longo do 2020, porque a previsión que teñamos que atender servizos ampliados, como pode ser o punto de atención á infancia, a conciliación, como xa comentamos, ou servizos novos, non? Onte mesmo recibimos a notificación de que se nos concede unha axuda parcial para contratar un asistente de saúde local, hai que cubrir a outra parte, tenemos gastos, previsiblemente, maiores gastos tamén na piscina, en fin, hai unha serie de gastos que, gastos correntes que se incrementan e, de alguma maneira, tamén temos que tratar de cubrirlos. En canto aos proxectos de investimento propiamente ditos, decía antes, non? Casi 600.000 euros de investimento, esta é a nosa proposta, 10 grandes proxectos, e nutrense fundamentalmente de dúas vías, ou por dúas vías, ou de dous ámbitos. Por un lado, construímos e diseñamos a nosa proposta en base ás achegas dos vecinos, en base ás reunións que tivemos ao longo, sobre todo no verán, nas distintas parroquias, onde fomos recollendo información acerca das actuacións que se nos plantexaban, e logo tamén as achegas feitas polos diversos grupos políticos, como tamén se sabe, os grupos políticos que estamos aquí. Achegas que chegaron, a la redundancia, por diversas vías, pero, de alguma maneira, o que se tratou de chegar e o que se tratou é de confeccionar un POS, uns proxectos que atenderan tamén as propostas emanadas dos grupos, que en moitos casos, evidentemente, xa coincidían coas que plantexaban os propios vecinos, na maioría dos casos. Os proxectos en si mesmo basicamente van destinados ao que entendemos que é a prioridade, que é manter infraestructuras, manter o que temos, que é o elemento fundamental, ou a parte que se debe ou a gran parte do investimento que temos que facer no Concello. En total son 20 actuacións en todas as parroquias do Concello, de arranxo de viais e pavimentación. Pavimentación, en concreto, 10 son pavimentación basicamente de interiores de diversos lugares, e outro arranxo de camiños públicos que era necesario invertir. En segundo lugar, quizás como algo novedoso, faise tamén unha proposta para investir no mantemento e arranxo de espazos públicos, basicamente se refiren ao paseo fluvial da Serra, ao paseo de Broña, ao paseo do Albán e ao paseo marítimo do Freixo. Invertense nestas 4 actuacións de mantemento, fundamentalmente, algo máis de 80.000 euros, 83.451 euros. E despois, finalmente,
pois tamén se procede ou se propón o arranxo de 2 edificios de titularidade municipal. Un é o que sirve como sede para a Escola de Remo Taxamar, o Clube de Remo, perdón, Taxamar, na Ponte, por un total de 35.341 euros, e outro é o da Escola de Tarás, que pretenden estar os veciños, a Asociación de Veciños de Tarás quere utilizar para as súas actividades, e aí propónese 36.868. En total, xa digo, son actuacións que van a perto de 600.000 euros. Creemos que son necesarias, creemos que recollen de alguma maneira, ou por menos trataron de recoller as propostas dos grupos, as propostas dos veciños. En fin, non temos moito máis que engadir nesta presentación. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moitas gracias. No pleno ordinario do mes de outubro, o noso grupo presentou unha moción na que se instaba ao Goberno Municipal a incluir no prazo de 2 anos en calquer plan de obras ou servicios que se levara a cabo, con fondos propios ou alleos, unha serie de 32 actuacións demandadas polos veciños e que considerábamos moi necesarias para mellorar as infraestructuras do noso concello. E fixémoslo así porque creemos que a forma de comprometer de maneira efectiva actuacións concretas que beneficien aos veciños é propoñéndoas e sendo aprobadas no pleno municipal, e non anunciando chamativas propostas nas redes sociais e máis nos medios de comunicación. Esta moción foi aprobada, como todos sabedes, co compromiso por parte do Goberno de que 10 desas actuacións iban a estar xa incluídas neste plan do Post-Plus 2020 que hoxe nos ocupa. Pois ben, efectivamente, o Goberno inclúe na relación que hoxe trae para ser aprobada este número de actuacións que o noso grupo propuso no seu día. Concretamente, a pavimentación interior de Cabanamoura, a pavimentación interior en Viro, a pavimentación do núcleo de Brión de Arriba, a zona de baixo da praza, o ensanche e acondicionamento do vial entre Pío e a Fonte e entubado do camiño da Fonte en Cuns, o acondicionamento do camiño de Rodeiro a Lourido, dende o cruce de Fonte Mourente a Pedrolo, o acondicionamento da estrada de Rodeiro a San Lourenzo e a consolidación da ponte sobre o río Tins, o acondicionamento da pista de Osesén de Adís polo Soutiño, o acondicionamento da rúa da Braña no Conchido, o acondicionamento dende o cruce de Quintela ata a estrada de Peque 5604 e a pavimentación dos interiores de Carleo da Riba. Se ben é certo que se respetou o número de actuacións, tamén é certo que o alcance das mesmas non se corresponde co que o noso grupo pretendía. Nas pavimentacións dos interiores dos núcleos antes mencionados deixan algúns viais sin incluir. Na obra de Cuns só cometen unha parte do que foi aprobado e para a parte de deixar un cacho de traballo sin tocar, tampouco tamén deixan sin facer o entubado do camiño da Fonte, insistentemente reclamado polos veciños de Cuns. Ao falar da consolidación da ponte sobre o río Tins, na estrada de Rodeiro a San Lourenzo, evidentemente non nos referíamos a que se despachase esta situación coa sustitución da baranda, senón que isto é o único que se completa no proxecto, senón que pedíamos a consolidación da estrutura da ponte, tanto do torreio da ponte como dos estribos da ponte. É no que consistía a consolidación da ponte. Tamén consideramos que o acondicionamento da rúa da Braña podía ir máis alá que un simple asfaltado da plataforma e acometer tamén reformas nas beiras rúas e nos servicios, tal é como contemplaba un proxecto que xa estaba relatado na anterior legislatura. Queremos pensar que todas estas minoracións no alcance das actuacións aprobadas pois serán acometidas dentro do prazo establecido e o máis brevemente posible. En canto aos demais proxectos que propoñen, chámanos a atención que non incluíran a pavimentación da praza de Valadares, incluindo o rogo que se lle fixo por parte deste grupo municipal no pleno do mes de agosto, e que pareceunos que vostedes estaban de acordo con ele. Non entendemos tampouco o título do proxecto de acondicionamento da sede do Clube de Remo Taxamar, porque
se ben é certo que é onde están este club de remo, pois pensamos que igual podía ser mellor a Escola Municipal de Piragüismo. E tampouco entendemos, sobre todo, que se retiren as escaleiras do Albán, cando podían ser reparadas e consolidadas, existindo incluso un proxecto relatado a ese respecto. En xeral, a nos parece ben que se fagan obras, pero o que non nos parece de recibo é que destruyan as que xa están feitas. Hai outras cuestións que xa non teñen que ver directamente coas actuacións e que quixéramos tocar. Por exemplo, vemos que destinan 99.814,14 euros a gasto corrente, que ven sendo o 43,27% da parte do POS que corresponde á chega 2020. Entenderán que nos chame a atención este feito, porque cando se debatiron en plenos anteriores os POS do ano 16, 17 e 18, non a sido 19, porque non se inclueu nada en gasto corrente, vostedes criticaron o anterior goberno por telo feito, con porcentaxes similares ao que aplican agora vostedes. O concelleiro de Compromiso por Galicia, naquele momento, señor Ramos Camaño, censura que de novo unha cota sustancial da subvención provincial se destina ao gasto corrente, circunstancia que non parece moi adecuada se temos en conta, por unha banda, as innumerables carencias que en materia de infraestructuras públicas é preciso atender, e pola outra, que o Concello estea económicamente saneado. Isto non o decimos nós, este párrafo é un extrato da ata dun deses plenos, onde se recolle o que vostedes decían daquela. E agora nos preguntámonos que foi o que mudou para que vostedes fagan na primeira ocasión que teñen o mesmo que lle criticaban o anterior goberno. É unha mostra máis de incoherencia ou xa se van dando conta de que non é o mesmo gobernar que criticar indiscriminadamente dentro da oposición como facían vostedes naquele momento. Tamén me gustaría saber en que se basan para incrementar os proxectos do POS complementario en máis do 32% sobre o mínimo do 50% que se consigna nas bases. É dicir, que propoñen para o complementario o 82% da asignación fija. É certo que o ano pasado se otorgou ao Concello como complementario o 67% dese fixo. Supoñendo que se otorgue no ano 20 nesa mesma proporción, pois quedalle aí un 15% máis que igual non é tan improbable que non se consigne por parte da Diputación. E, por outra banda, tamén quixéramos destacar a pouca rigurosidade con que o Goberno levou este expediente do POS 2020, non tendo os proxectos definidos e encargada a súa redacción co tempo suficiente, situación que levou a convocatoria deste pleno, cando menos, de maneira apresurada. Que o Goberno non sexa quen de ter os proxectos rematados a tempo, pois leva a que a posta a disposición da documentación aos grupos da oposición se paga con un escasísimo prazo para poder siquiera botar un vistazo aos proxectos presentados. No caso dun deles, tivemos acceso a él onde. Pensamos que sendo este un dos procesos máis importantes que se xestiona no Concello cada ano, e no que se xogan moitos cartos en inversións por os veciños de Outes, trataron vostedes con pouca rigurosidade e con moito apresuramento. Non esquezan que non teñen vostedes maioría e que esta proposta, aprobada en pleno, ten que remitirse á Diputación como máximo o día 19, é dicir, pasar mañana. Por certo, antes decía que este expediente do POS é un dos máis importantes do ano, pero o que creo que todos deberíamos de ter claro é que o expediente máis importante do ano é o orzamento anual, que realiza todos os demais aspectos da vida municipal. E dese expediente seguimos sen ter noticias. Van a comenzar vostedes o ano 2020 co orzamento do ano anterior prorrogado. E recorden que o votaron en contra, porque según vostedes, tal como se recolle na ata do pleno ordinario de decembro do ano pasado, e ben actualmente, e conclúe o señor González recalcando o voto en contra, xa que Outes merece outros orzamentos, e o seu partido diseñaría e propoñería outros. Pois xa acaba o ano, eses orzamentos non están propostos e parece ser que tampouco diseñados. E para rematar, diremos que non podemos votar a favor desta relación de obras porque, aínda que moitas delas nos parecen razoables, non queremos ser partícipes da aprobación de algúns dos proxectos aos que nos referíamos ao comezo desta intervención. Moitas gracias.
Moi ben. Ten a palabra o portador do BNG. Primeiro de nada, decir que o BNG vai presentar unha mesa que explicaré ao longo da minha intervención. Primeiro de nada, estamos profundamente indignados polo proceder do goberno, porque a verdade non me parece moi normal que despois de estar 6 meses no goberno, de repente se nos convoque nun pleno extraordinario e se nos envíen os proxectos, unha copia dos proxectos con menos de 24 horas de antelación a este pleno. É certo que xa coñecíamos o contido dos mesmos a través da comisión de seguimento que se fixo, se non me equivoco, a semana pasada, pero isto non é suficiente. A oposición ten que ter os documentos con un mínimo de tempo de antelación para poder analizarlos en profundidade e posicionarse se é a favor, en contra ou que hai que modificar neles. E máis, non sei se hasta o fixeron a propósito para evitar ou para coartar un debate acerca deles, non? En fin, só destacar que en total son máis de 1000 páxinas. A verdade, non somos superheróis no noso partido como para ler tantas páxinas analizadas en profundidade en menos de 24 horas. Eu teño claro que un goberno, cando entra a gobernar, ten que ter claras varias cousas, pero eu penso que as principais é que a final de ano hai que ter uns orzamentos que polo de agora non se cheiran nin de longe e uns proxectos para o pós que salen sempre antes de que remate o ano. E iso non se está cumplindo como se debe. En canto ao que vostede decía ao principio deste mandato, que iba a ser o mandato do diálogo, e a verdade soaba bastante ben, pero parece que ao final está sendo máis ben unha consigna de propaganda en vez de algo real, porque se ben é certo que se nos convidou ao noso grupo a codeseñar, e dixéronos así con esas palabras, o pós-2020, só mantivemos unha reunión para acercar posicións. Despois nos presentamos unhas propostas para despois, entendíamos, debatelas e non se nos convocou a ninguna outra reunión para justamente debatir, acordar, ver cales estaban mellor, perfilar certos detalles das obras que só na nosa proposta só se recollían os rasgos maiores desas mesmas, non estaba nada concretizado. A isto chamanlle codeseño, porque, sinceramente, para min non ten nada que ver co que eu entendo por codeseño. Para máis colmo, unha das nosas propostas longamente coñecida pola veciñanza era arranxar as escaleras do Albán e vostedes, sen debater nin o máis mínimo, queren tiralas abaixo. Sen o máis mínimo debate. Estamos falando dunhas escaleiras que no seu momento non fai moito máis de 10 anos costaron preto de 100.000 euros se non foron máis diñeiro. Habré que ver exactamente cá fora a partida, pero estamos falando de moito diñeiro. E de súpeto, así, queren que meterla aquí, nesta relación de obras, que van tirar a abaixo, tan contentamente, tan alegramente. Un goberno que non se molestou en consensuar cousas tan serias como estas. A mí, sinceramente, eso do diálogo, polo de agora, vexo longe. É por iso que presentamos a nosa emenda, e a nosa emenda vai en concreto para o proxecto arranxo do paseo fluvial da Serra de Outes, para que se eliminen todas as situacións e orzamentos relacionados co punto 3 do segmento 2 da memoria, no que se fala da retirada das escaleiras do Albán. En canto ao resto, temos que dicir que nos alegra moi parcialmente, e collendo con pinzas, ademais isto por todo o que expliquei antes, que se recolleran varias das nosas propostas, como, principalmente o arranxo dos diferentes paseos do noso concello, na Serra, no Albán, ainda que, sabemos de que maneira recollemos a nosa proposta, no Freixo ou en Broque. Eu, para rematar, só vou dicir unha cousa. Os documentos están asinados en PDF, que a última modificación foi o venres 13 de decembro. E recibimos onte, con menos de 24 horas de antelación. Vostedes non tiñan un esbozo antes, non nos podían enviar un proxecto. Eu, sinceramente, non entendo. Eu pidolles que teñan un pouco máis de seriedade, eu entendo que este é o seu primeiro ano, vamos a
ser un pouco máis indulgentes desta vez, pero, por favor, poñense as pilas que están gobernando un concello. Nada máis. Moi ben. Señor representante do Grupo Socialista. Pois eu teño que darlle a razón ao PP, porque non tivo moito xeito por parte do goberno deixar as propostas do POS para o último día. Espero que vayan aprendendo e que o fagan se lle toca outros anos con anterioridade. O Partido Socialista de Outes, como non pode ser de outra forma, está a favor sempre de facer obras, xa que creemos que son necesarias. Pero si vou dicir que nos atopamos un pouco desilusionados, xa que das 10 actuacións que lle presentamos ao equipo de goberno só se incluen 3, e ademais compartidas con outros grupos. Xa sabíamos que despois do cambio de cromos efectuado entre o Partido Popular e o Compromiso por Outes, votando uns a favor da obra de Groña a cambio da inclusión das súas propostas no POS, pouco sitio íbamos a ter. Pero, sobre todo, o que máis nos molesta é que se dixera dende o goberno que o resto das propostas feitas polo Partido Socialista son nimiedades que, segundo vostedes, se poden facer cos obreros do propio concello. Espero que tomen nota vostedes da lista pendente do Partido Socialista para efectuar esas obras según o seu criterio dende o concello. Porque, e remato xa, dende o Partido Socialista seguimos pensando e creendo que tan importantes son as pequenas obras como son o arranxo de lavadoiros e fontes, como as grandes obras como a senda de unir de Groña a Talín. Moitas gracias. Moi ben. Bueno, vamos por partes. Así se vou comenzar polo que acaba de comentar o Grupo Municipal Socialista. En fin, lamentamos que non este contento porque só se incluíran todas as situacións que ustedes planteaban, algumas compartidas, bueno, que sean compartidas por outros grupos, se son necesarias, supoño que está ben que estean no POS, pero quero pensar iso. Eu penso que ninguén do grupo de goberno utilizou a palabra nimiedade para referirse ás actuacións que vostede planteaba. O que lle dixemos é que había unha serie de actuacións que non considerábamos que mereceran un proxecto, mereceran no sentido de que as obras do POS teñen que ter un proxecto técnico, cunha dimensión determinada, etc. E que non era necesario, por tanto, desenvolver ese proxecto, e que quitáis o POS, por tanto, non era o mellor sitio. Claro, a posta en funcionamento dunha fonte, como a fonte do paseo do Malecón do Freixo, que é necesario facela, bueno, pois igual non ten a entidade para ser un proxecto de POS, ou pois a fixación dun manantial, e o arranxo dun pilón, dunha fonte, bueno, oiga, pois é necesario, sí, pero igual non no POS, igual efectivamente se pode facer e trataremos de facelo con recursos propios. Ben, iso por unha banda. Vou para contesto agora ao BNG. Eu, claro, ustedes nos dicen que non pode ser que no último minuto, a ver, noso 5 de decembro, non foi a semana pasada, pues, lle demos a listaxe completa das obras que son exactamente as mesmas, e ali podemos falar, non entendido, sobre elas. Bueno, haberá cousas que vostedes planteaban que non estábamos de acordo, bueno, pero que se vai facer? Non podemos estar de acordo en todo, nin vostedes poden pretender que o seu criterio se manteña ou prime sobre os demais, non? Sobre a cuestión de que nós tuvamos unha reunión con vostedes para pedirle que codiseñáramos, sí, claro que sí, tiñamos esa intención, pasaron moitas cousas despois desa reunión.
Pero que tamén pasou que vostedes se comprometeron a finais de outubro a mandarnos as súas obras e a finais de outubro non había ninguna obra. E nos tínhamos que empezar a traballar e facer valoracións. Enviaron vostedes a mediados de novembro. Bueno, non quero, de principios nada. Mas está moi claro, mas non imos entrar na hora de debate. Ben, non sei exactamente a que se refire que os documentos teñen sinatura de onde. Como xa apuntou a portavoz do Partido Popular, os documentos estuveron subidos ao Gestiona dende o venres. É certo que un foi enviado máis tarde, pero os outros non. E non sei exactamente se a sinatura se refire a vostede a outro tipo de sinatura vinculada ao mellor a comisión, que foi onte, pero eso non foi así. Bueno, vostede plantexaba ese contexto tamén ao Partido Popular, os orzamentos cada cousa o seu tempo. Penso que teñen vostedes unha bola de cristal, xa din que non nos imos ter. Xa veremos, xa non nos imos ter antes do 30 de decembro. En todo caso, non é un gran problema, non é un gran problema. Recordolles, por exemplo, que no Concello do Lado, de Mazaricos, aprobaron hai un mes os orzamentos do 2019. E, por certo, gobernan con amplísima maioría absoluta. Os orzamentos do 2019 aprobaron hai un mes. E, por certo, van a levar ao pleno das obras do Porto, van a facer mañán ás 10 da mañán. Mañán ás 10 da mañán, Ollo, a máis, seguro que o fan con todo o rigor e seguro que están ben feitos. Ben, sobre o Partido Popular, claro, vostedes plantexaban unha serie de obras, eu podo entender que algunhas cousas que vostedes non incluen o que nos decíamos, bueno, algunhas cousas podo entender que hai distintos criterios, pero nós non temos coñecemento por telepatía para saber se os interiores de Viro collen un ramal por aquí e outro por alá, ou, como nos acaban de dicir vostede, que a Rúa da Braña, vostedes plantexaban na súa lista, parece, da Rúa da Braña, a adecuación ao condicionamento da Rúa da Braña do Conchido, e vostedes nos digan que nós queríamos facer aceras. Bueno, claro, queríamos facer aceras, pero tamén entenderemos que, por certo, nos proxectos que non é precisamente dos individuais máis baratos, que son 25.591 euros, se queremos aceras, queremos non ir, bueno, podemos facer máis fases, non sei se me explico, non? Pero, en calquer caso, nós, a partir do acondicionamento da Rúa da Braña, que ten moita necesidade, porque está che de baches, para entender que tamén que habería que poñer de beira rúa, bueno, son outros temas, non? É outra cuestión. Ben, sobre o tema de que se metemos moito no post-complementario, non? Está dividido, tampouco quero entrar nos pormenores. O 82% efectivamente da asignación que nos correspondería. Bueno, nós isto facémoslo por recomendación dos propios técnicos da Deputación, que este ano incluíron que polo menos o complementario, cousa que non se incluía ano pasado, se non me equivoco, incluía polo menos o 50%, pero xa nos di que poñamos máis, porque o ano pasado, lembren, que no complementario, ao final, foron tanto diñeiro como no resto. O ano pasado tivemos ao final 828.000 euros, e como vostedes fixeron un complementario de 200.000 e o complementario foi a 400.000, foi que en agosto tuvemos que deseñar novos proxectos, a Rúa da Capela e os proxectos de Baranda do Ponte Nofoso. Nós creemos, por a información que temos, que as obras que plantexamos van a ter xa todas cabida no pós-2020, sexa complementario, sexa pola vía que sexa. Por tanto, non creemos que teña ningún problema. Sobre o pouco rigor, sobre como se elaborou os tempos, debe ser que a empresa que temos nós agora contratada traballa diferente a contratada a ustedes, eu que sei. Pero nós creemos que sí, que están feitos de boa maneira, están feitos como é debido, e é certo que sempre poden estar antes. Claro, nós gustaríamos que estuveran antes, pero ustedes saben como son estas cousas. As valoracións, están facendo valoracións por todos os lados ao mesmo tempo, e moitas veces se retrasa. En calquer caso, gran parte das valoracións, xa digo, a tiñan ustedes o 5 de decembro, a totalidade, case a totalidade. E depois temos a cuestión das escaleras do lado. Bueno, eu, sinceramente, non acabo de comprender, non acabo de comprender a emenda de Benegar que di, basicamente, que saquemos a partida no que nós planteamos
a retirar as escalas, non entendemos polo seguinte, vamos a ver. Eu creo que é discutible, o sea, de partida, certo? Pode haber criterios distintos, non? Nós creemos que é discutible que esa actuación no seu momento foi bastante, hai bastantes máis anos que foi produto dunhas axudas polo Prestige, fíxense vostedes, acordaránse os compañeros do Grupo Popular, nunha fundación que era a Fundación Arao, se non me equivoco, non sei se foi no 2002-2003 cando se puseron esas escaleiras. Esas escaleiras, basicamente, que tuveron efectivamente o seu suceso, o seu éxito no seu momento e tal, enlazan dous camiños que nunca estuveron enlazados. Iso que somos de Rate sabemos perfectamente. Esas escaleiras nun lugar de tanta unidade como hai, que ademais, coberto evidentemente por vegetación, é certo, os primeiros anos non tiveron gran problema, pero daría pouco empezaron a ter uns problemas tremendos. Hoxe en día son un perigo, un auténtico perigo. Entón, o que les quero dicir é que nós consideramos que é moito mellor facer un acceso aos muiños que hai, con pedra, ben integrado no entorno, e iso, para nós, era xa no seu momento, foi unha actuación pouco vinculada co entorno. Pero en calquera caso, eu digo iso unha cousa, para facer o que hai que facer agora, repóñanse as escaleiras, ou non se repoñan como nós dicimos, hai que retiralas, porque aquilo está feito un desastre. Entón, o mesmo proxecto que creo que comentaba o Partido Popular, implicaba poñer unhas bases de metal ou de algún material que non se corrompera, claro? Porque senón pudren, é un desastre. Bueno, entón, home, eu sinceramente, aceptar esa enmenda, pois, nós plantexamos iso. Pois, máis adiante, vostedes consideran que hai que volver a construir, pois falaremos, pero retirar agora esta partida, non sei canto son, 2.000 e pico euros, pareceme que non ten moito sentido, non? Esa digo, penso que flaco favor facemos esa zona mantendo esas escaleiras ou unhas escaleiras semillantes. E repito, fagamos o que fagamos, vai haber que retiralas. Vai haber que retiralas. Entón, eu non acabo de ver. En qualquer caso, non sei se que sei. Ten vostedes a palabra ahora, despois falaremos da enmenda para ver como ordenamos. Pero ten vostedes a palabra portavoz do Partido Popular. Pois nada, únicamente comentar que me asombra que para vostede os orzamentos anuales sean unha cuestión menor. Eu non quero meter a Mazaricos no tema, porque nós estamos en outros e intentamos que funcione outros, pero como ben dixo vostede, Mazaricos ten unha amplia maioría. Entón creo que sería conveniente que actuaran de outra maneira. O do rigor e máis que os proxectos están tarde, eu creo que non é de recibo que faga vostede responsable a empresa que os fai, porque a responsabilidade de que estén a tempo é do goberno, de facer que a empresa non teña tempo, non é a empresa en sí. Non teño nada máis que decir. Roberto Venegas, ten algo que comentar? Sí, teño. Bueno, primero nada, eu non sei, cada vez que molestan o que dicimos, vostede fala de Mazaricos. É fascinante. Eu non sei, vivimos en outro, vivimos en Mazaricos, non vivimos en Río do Val, que está moi cerca. Mira, eu a Mazaricos non me vou meter, porque eu estou aquí no BNG de Outes. Eu veño a fazer política para os vecinos de Outes. E, como comentaba a líder do PP, Mazaricos conta como respaldo mayoritario dos vecinos. Esas obras que se van a aprobar mañá, segundo di vostede, van sair adiante, sin ningún problema, porque teñen maioría, teñen o respaldo da veciñanza. Aquí ten que intentar facelo coa maior antelación posible, porque necesita do apoio do resto da corporación para sacarlas adiante. E o resto da corporación teremos que ter acceso a esas obras para saber o que imos a votar. Eu penso que cae de xón. Non sei, o mellor debo falar chinés, porque non se me entende tanto fácil. O que eu agradezo que explique que os documentos están disponíveis de novembras, porque eu o vendra sí que recibín a notificación por correo, que se había un expediente no Gestiona, eu entrei e mirei por todos lados,
non gestiona e non di nada. Eu digo para que se mire, porque eu non di nada. Vale, eu non sei que problema houve, non é unha acusación non é unha acusación de ningún tipo, pero a mellor houve algún erro de tipo informático que a mellor habería que mirar. Nós, nin María Xosé, nin eu, tivemos acceso aos proxectos até onte, que se nos enviou consunto a convocatoria deste tema. Eu simplemente quero dicir para que se revise ese problema, vale? De todas maneiras, falaba da asignatura do PDF, non da asignatura digital, senón da asignatura que ten o documento en sí, e tamén explico iso para que me entenda cando falo. E si, vostede falou de que, bueno, que tampouco era xusto culpalos de que fora todo moi precipitado porque xa a semana pasada tiñamos unha listaxe das obras que se iban a cometer. E eu xa dixen antes que tiñamos esa listaxe e que xa sabíamos que obras se iban a cometer a semana pasada. Pero como xa dixen, o problema é non ter os procesos en tempo e forma. Bueno, eu, sobre a retirada das escaleras do Albán, o motivo da emenda é principalmente pola maneira na que se nos comunicou esta decisión do goberno. Eu non entro a discutir agora se houbera que arranxar as escaleras do Albán, habería que retirarlas ou non, porque eu penso que sou correspondente un técnico e eu non teño informe técnico como para decirlo. O que, polo que presentamos a emenda, é pola maneira. É porque non consideramos que retirar as escaleiras do Albán sexa positivo para o noso concello, sinceramente. Obviamente, hai diferentes puntos de vista, como vostede dixo, e hai diferentes percepcións sobre a realidade, pero as escaleiras do Albán, se están o suficientemente ben cuidadas, e se se promocionan, cousa que non se fixo neste concello, son un atractivo turístico para este concello enorme. Enorme. Eu, sinceramente, pides que miren un pouco máis alá, non sei, da xestión por xestión, sin visión política, porque, sinceramente, as escaleras ofrecen conectar dos camiños que antes non estaban conectados, pero que agora sí que están, e que no conxunto completa un proxecto que tiña o goberno anterior e que, sinceramente, consideramos positivamente que é unir o litoral de Outes. E quitar as escaleras ao paseo do Albán é a rematar cunha parte esencial dese paseo. Entón, non sei, eu sinceramente pido que se retire este punto do proxecto. E se en algún momento hai que retiralas, xa o aprobaremos e xa o debatiremos con tempo e forma. Nada máis. Bueno, esta é a palabra por representación socialista. Non está pensando, este de ser o último. Mira, son dúas cousas que me viñeron así, non sabe, de flash á cabeza. Acaba de falar vostede que hai moita humedade, ali nas escaleiras do Albán que pudren, pola madeira, e chamou a atención de que cando eu lle dixen a vostede o do paseo da Ponte en Afonso que o queira facer o que é a baranda en madeira e non quiso nin sopesar a posibilidade do aceiro inoxidado. Chamou a atención iso. En canto á retirada das escaleras, eu aí non vou entrar, porque se fai falta o día de mañá presento unha moción de un telesférico e non hai problema ningún. O asunto é poder subir ou baixar. Nada máis, chamo a atención o da madeira, nada máis que iso. Bueno, eu creo que non hai máis que comentar. Está todo bastante claro. Simplemente, a emenda que evidentemente só pode ser de retirada, entendo eu, dunha das actuacións que modifica realmente un proxecto que fai que teña menos recursos. Eu non sei como canalizar isto, se isto afecta, porque isto merece unha aprobación conxunta, se me equivoco, o pos. Entón, se implicaría modificar un dos proxectos, se así. Entón, eu non sei se estamos a tempo, se iso ten sentido ou non. Señora secretaria, ilumínenos. Administrativamente o tempo é justiño para... Non, bueno, eu digo por se o
o digo por se entramos a valorar, non quero dicir que xa o dé por feito, pero bueno, perdón. que a emenda hai que votar igualmente se está acerta, Vale. se está acerta, pois haberá que solicitar a empresa que redacta o proxecto a redacción dese proxecto se non se pode no breve plazo que temos. Bueno, eu insisto na necesidade, sí ou sí, de retirar as escaleras. Insisto, agora mesmo son un auténtico perigo. Pode clausurarlas. Agora, xa están clausuradas, de feito xa están. Xa teñen que pasa que teñen unhas cintas e bueno. Entón, en calquera caso, pois, o grupo do goberno considera oportuno propoñer que haxa un proxecto para a recuperación das mesmas, tal cual está presente, non? É o que lle comento, me parece que tiene moito sentido. Están presentando. Viñaron con eso. Bueno, vamos a ver, ustedes presentaronlo, pero por unha vía diferente. Bueno, pero non digan... Bueno, non vimos a dialogar agora. Non son propusemos. Non vimos a dialogar. Ben, entón, propoñemos a votación en primeiro lugar, entón, da emenda. Bueno, nos proxectos coa emenda, da emenda. Deste proxecto coa emenda. Aceptar. Bueno, propoñemos, aceptamos ou non aceptamos a emenda. Entón, votos a favor de aceptar. Non sei se queren un receso para uns 2 minutos para falar. Vale, sí, por favor, facemos o receso porque para saber se están facendo a votar. Temos que votar a emenda. Bueno, veña, votamos a emenda. Votos a favor da emenda do BNG. Non me gusta votar. A ver, votamos un votamos, perdón. Eu quería razonar o voto, se pode ser. Despois da como? Pero despois da votación. Vale. Bueno, votos a favor da emenda. Votos en contra da emenda. Abstencións. Vale. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular para razonar o seu voto. Eu quero razonar o noso voto non porque non estemos a favor de que non se retiren esas escaleras, que como xa dixemos na exposición que fixemos antes, si o estamos. Estamos a favor de que permanezcan esas escaleras, que se consoliden e que se preparen. E creemos que así pode ser por os informes que temos de fai pouco tempo. A razón da abstención neste voto é simplemente porque non queremos de ninguna maneira, a pesar de que o grupo de goberno fixo este pleno con 2 días, como lle dixen antes, con 2 días antes do prazo de finalización do proxecto, non queremos ser responsables, non queremos de ninguna maneira que haxa ningún problema coa aprobación destes proxectos na Deputación debido a esta forma apresurada de facer as cousas. Por iso, nos estemos neste punto. Esperamos que no futuro teñamos unha maneira de arranxar e que o grupo de goberno sea receptivo a esa maneira de arranxar esta anomalía, digamos. Por iso votamos a abstención, por iso nos abstuvemos na hora de votar. Moi ben. A mí tamén me gustaría tomar unha apreciación. Ten usted a palabra. Bueno, ainda que a emenda non saiu adiante, sí que había consenso na corporación para evitar que se retiraran as escaleras. Iso non é máis que un fracaso no diálogo. E eu pidolle, de verdad, e eu fago todos os respetos, eu non sei, cando se dirixe a nós ou cando se dirixe a min, fai unha maneira como se lle estivera atacando. Eu simplemente estou comentando o que me aparece. Ademais, con todo o respeto que poder ter. Eu, sinceramente, pido que non volva a pasar algo deste estilo,
temos que ter consensos nos próximos anos de cara ás obras e que se presenten no último momento pues conleva isto. Eu tamén entendía, e é unha mágoa que se estivera por aquí, porque ao mellor agora se se comete o arranxo destas escaleras, bueno, ou se se cometen unhas novas, ao mellor, que eso habría que verlo despois dun informe técnico, pois aí iría máis caro. De todas maneiras, eu entendía que non iba, nós votamos a favor da emenda porque entendíamos que de ninguna maneira, e así o consultamos a Diputación, se iban ver en perigo o resto das actuacións do POS. En fin, pido iso, máis diálogo, por favor. ¿Usted quere comentar algo? No. Bueno, eu creo que o espazo máis que suficiente para o diálogo, repito, a emenda poderon presentar ustedes na comisión, non a presentaron, e iso faise con determinadas intencións, pero igual. O importante é que temos que pasar a votar, non? Bueno, é que temos que votar o pos sen emenda. O importante é que podamos votar e sacar adiante un total de investimentos de 597.000 euros, case 600.000 euros en obras para UTES e 100.000 euros en gasto corrente. Eu creo que é o importante. Nunca tanto, por outro lado, se falou das escaleras do lado neste pleno. Procedemos a votar, se les parece, votos a favor da proposta para POS Plus 2020. Votos en contra, abstencións. Vostede que non vin que votou. A favor. Perdón, disculpe. Bueno, pois nada. O que ven acaba, ven como é. O que ven comeza, ven acaba, bueno. Así.